As listas de agarda en atención primaria chegan tamén ao Centro de Saúde de Vilagarcía. Os doentes denuncian que nos últimos tempos teñen que agardar entre 10 e 14 días para unha cita co seu médico de cabeceira. Non se entende que para o médico de cabeceira teñas que esperar 13 días. Ao mellor en moitos dos casos, cando chegue a cita, xa esa doencia, pois, é tarde esa cita. Isto é fruto de non ter persoal suficiente, repito, non o din os partidos políticos, os din os propios profesionais, que en moitos sitios están queixándose públicamente, demandando máis persoal e máis medios. En San Roque xa se rexistraron varios escritos denunciando esta situación, que deriva, segundo sinalan dende o Concello, dos recortes en materia sanitaria da Xunta de Galicia. No Centro de Saúde Vilagarcía hai a día de hoxe 2 médicos de baixa que o Sergas non cubriu. Non é a primeira vez que os usuarios se queixan, non é a primeira vez que os facultativos se queixan, non é a primeira vez que nós, Concello de Vilagarcía, o Goberno Municipal ou os parlamentarios do PSDG, a través do noso portavoz de Sanidade, nos queixamos da política de recortes en materia de sanidade do Partido Popular. Falta persoal, faltan medios, falta que se deixe que os facultativos non teñan esa precariedade laboral que lles obrigue a marchar a outros lados. Por iso, dende o Goberno local insisten en que o equipamento sanitario e os recursos neste eido cos que conta Vilagarcía na actualidade son insuficientes para atender as demandas da poboación. Eu invitei persoalmente o conselleiro de Sanidade a principio de legislatura, cando veo visitar as obras do Hospital do Salnés, a que viñese a ver o estado do Centro de Saúde de San Roque, dixo que sí, vai acabar a legislatura e non apareceu. Eso é que non quere que lles tapen as vergoñas os propios facultativos. Así que non van por moito que o Partido Popular se empeñe en recortar en sanidade e en educación, dende logo van a ter que ratificar a súa política sanitaria porque a xente non os vai deixar. Problemas deste tipo xa se levan producindo nos últimos meses noutros centros de saúde da contorna, como é o caso dos de Cambados, Meaño ou máis recentemente o Grove.